Santi Villaverde saiu da súa casa en Pintos, na parroquia de Marcón, ás 10 da mañá. Na porta mesma recolleuno o coche de punto que solicitara o día anterior para ir facer varias xestións ao centro de Pontevedra. Reservo a hora a que quero baixar e hai en Pontevedra certas paradas onde te poden deixar. E despois, ao chegar, ao acercarse a noite, pola tarde, mandanche un mensaje dicindo a que hora te van recoller, por se hai algún outro usuario que máis ou menos a túa hora quere baixar, o algoritmo traza unha ruta para recollervos os dous. El é un dos veciños que está a probar este servizo de transporte a demanda do Concello de Pontevedra. Tamén Xosé Miguel Mariño e Rosa Fernández, que hoxe compartiron coche con Santi. Nos que máis usamos ir a Parda, que é o noso centro médico, vir aquí a Centro Cidade por ir a comprar e ao banco, non máis ben servicios e o catastro que te chama e o outro que non te chama. Entonces, ahora como é todo con vez, todo isto non entendo. Dende as súas casas en Marcón á Praza de Galicia, en pleno centro da cidade. O coche de punto ofrece alternativa aos veciños das parroquias do rural nas que o transporte público é deficiente. Pois antes baixaba cun veciño, ou camiñando, ou en bicicleta, e agora, bueno, este servicio empezou hai moi pouco, ou en autobús tamén, pero ahora a liña non é moi irregular, non ven todos os días. A proba piloto deste transporte a demanda comezou co mes de febreiro. Vantaxes ten moitas, pero os usuarios escollidos son os encargados tamén de sinalar os problemas que atopan. Se nesa mañán te levantas e queres baixar, pois non poderías, tens que reservar o día anterior, hai cousas que ainda están por pulir e mellorar. Tuvo no lo que facer a nosa filla porque nós non sabíamos. Alá o pai e máis a filla puxéronse de acordo e solicitaron. Unha das incógnitas é o prezo do servizo. Tanto Santi como Miguel e Rosa estarían dispostos a pagar entre 4 e 5 euros. Dende o Concello explican que é unha cuestión que aínda non trataron. En canto ao balance dos primeiros días do coche de punto, está a ser moi positivo. Todas estas cousas estamos pulíndoas, estamos contentos, va moi ben, a fase de probas está servindo para o que queríamos, e sabemos como temos que traballar para que isto funcione dentro de un ano. 10 taxistas están a participar nesta proba piloto que pronto ampliará o servizo ás 15 parroquias pontevedresas. A intención do Concello é que o coche de punto estea plenamente operativo a finais deste ano.